Pero, e ademais non as sementou. Que pasa aí? É unha planta invasiva. A cabaza? Sí, a cabaza é unha planta invasiva. Solamente que poñas unha semente, aparte que rastreadora... Pero a semente que poñela. Pero alguén tuvo que poñer unha primeira semente, decir. Aí vou eu. Ou un paxaro que seña... Alguén tuvo que seña... plantar os paxaros, Pero é bastante... Poden os paxaros levar a semente Sí, claro, os paxaros. Antes as nogueiras porque nacían ao lado dos muros. Porque os paxaros o que collían as noces deixaban as caer contra unha pedra para que se romperan e moitas veces a que non caía quedaba ali pegado ao muro e entón hai moitas nogueiras que están pegadas aos muros. Isto non é tan extraño, Nos na casa tamén nos pasou unha vez. Alguén na casa foi tirar o lixo á horta e debía cansarse e tirouno antes de chegar. Entonces empezaron a aparecer, pero logo despois son moi difíciles de arrancar todas, Sí. Son moi difíciles. Unha vez que empezas a ter cabazas na fileira, hai que andar arrancando durante varios anos. Cabazas hai. Octavio, sabemos algo de Octavio? Octavio, oímos falar agora nun cachiño con el. Pero eu quería saudar a Aurora, que eu non a saudei. Aurora está reventada de traballar, estuvo todo o fin de semana traballando en Lugo, 2,5 millones de racións de polvo. Que tal? Estiveches traballando? Hai polvo para tanta xente. Ai, home, ai. Vai a ver, non vai a ver. Pois escoitei que non había moito, Bueno, home, pero vai seguir restringindo. Pero imos ver. Porque eu andi ben fora, pero o San Froilán non comeza mañán. Empeza mañá, pero as casetas xa están abertas. As casetas empezaron o día 1. Claro. Que A pasa caseta con está estas todo o casetas? mes. Sí, desde o 1 ao 1 de noviembre. Estades todo o mes traballando. Todo o mes. Todo o mes. Hai moito, mira, en Lugo... Uns días traballa e outros San días... Froilán en Lugo Bueno, outro día, mira, xa. Hai empresas en Lugo... Había. Non, que a cea de Nadal, a típica cea de Nadal da empresa, fan no San Froilán. Sí. Tampouco gusto ten. Pero vamos a ver, aí no San Froilán, cando vas, está cheo, abarrotado, tes que estar aí peleándote por un rabo. Mira, por norma Home, general, as empresas invitaban aos empleados, a todos, cando eu dicía, cando había abundas empresas da construcción de tal, pois cada jefe levaba os seus empleados a comer a pulpada. E que era típico ir ás casetas comer o pulpo. Cantas casetas hai este ano? 3. Como 3? 3. Pero eso non chega a nada. Pero aí está o lío este que quería falar contigo, Aurora. Primeiro estivemos co lío de se Aurora montaba a caseta ou non. Finalmente estás ali. Sí. Moi ben. Hai 3 casetas de 3 taleiros, pero hai un cuarto que quería ter a súa caseta. Pero dis que lle moi caro. Quería tela ou non sabía se quería tela O titular que lin eu é casetas de polvo a precio dun piso. 50.000 euros, entre 50.000 e 90.000. As casetas son moi caras, que a miña foime carísima. A ver, ten a caseta 10 anos. ou o sitio. Pero xa estás amortizado, é dicir, usas sempre a mesma caseta. Claro, é que as casetas valen de 200 e pico mil euros para arriba. Como 200 e pico. Carai. Claro, é que son casas de madeira, non son caseta. Caseta é a palabra, pero non é unha casa. No, ahora xa son casas... restaurantes de verdad. É un restaurante de verdad. Pero explícame, Aurora. Roberto, ti estuveches na miña, como viches aquela casa? Eso non é unha caseta. Aurora pagou. Sí, iba invitado. Non creo. Iba invitado por unha empresa. Pero tú dis 50.000 o sitio. No, Hai anos que non vou a San aquí Froilán. hai unha confusión. Había un señor que empujou por un terreno, por un sitio como o meu, como o dos demais, para montar a caseta, pero non tiña caseta. Esas casetas levan muchísimo tempo facelas. O sea, el foi a poxa do terreo e entendo que... Non tiña... Pero tiña a xudicatura do terreo, entendo. A xudicatura do terreno, sí, pero non tiña que poñer no terreno. Pero vamos a ver, Aurora, pero tú se a caseta vale 260.000 euros, se costou a túa máis ou menos, hai que traballar para a caseta. Home, pois a miña caseta ten 10 ou 12 anos. No, claro, para amortizando, claro. que amortizar, pouco. Pero que ahora as casetas teñen que ter servicios, teñen que ter... Cociña industrial. É Están dicir, como se queres unha caseta restaurante. con licencia de hostelería... Claro. É que outro é poñer a pota e facela na feira. Ibas montar unha caseta desas, pídenche un proxecto técnico, revisancho, eu tuve que... E esta tela solo para San Froilán? Solo. Pois unha pena que non haxa máis sitios onde poder levala. Intentamos aí poñela nun sitio, pero non había as medidas. E hai unha caseta que ti non a podes cortar para cada cousa, que costa moito dinheiro. Pero podela empregar fora do mes do San Froilán. Si ti podela emplear, si tes un espacio e un sitio que responda para traballar con ela, porque levas 15 días... Canto leva a montala? 15 días montándoa. Montala 15 días? Estamos, abrimos o sábado a medio gas, porque non das acabado. Tens que poñer un suelo como unha casa, tens que poñero todo.
É moi complexo, sí, é verdad que o último ano que fun, as casetas xa aparecían restaurantes establecidos. O señor que colleu o terreno, pero non tiña caseta para poñer no terreno. Pero, e agora quedou terreno sin caseta? Claro. Pois vai a pena, porque... Quixo comprar unha caseta que tiña un señor que non iba e que lle pediu moito diñeiro. Lógico, a min se ven comprar a miña caseta, eu non lle vou dar por 50.000 euros, de ninguna maneira. Pero a caseta non está ali. Tería que coller a caseta e habría que levar a caseta. Claro. Aurora, esa é a túa caseta, non? A ver, que non a vexo. Ali, aquí diante. A caseta se parece a Buckingham Palace. Sí, eso é todo. Eso son casetas con vigas de madeira. Pero se unha é bonita, a miña eu estou enamorada dela. Pero as demais son preciosas tamén, eh? Bueno, as demais as outras dúas. As outras dúas que hai, éramos 4 sempre, faltou esta. Pois agora somos 3. Pois a ver este fin de semana que ven. Non penses que estamos... A ver como facedes este fin de semana. Eu particularmente gustábame que fóramos os 4 de sempre. Vamos, os 4. O señor que tiña que tuvera a súa caseta. Porque era ben, daba ambiente. Sí, a veces, si está saturado, a xente marcha. Sí, a xente digo, e falta unha caseta. Pero a mí, deixame, porque non entendo unha cousa. Conta. Só se pode comer polvo no San Froilán nas casetas? Ou hai carpas tamén? No, carpas non hai. Non hai? Carpas non hai. Houve algún ano, algún tempo? Non. Non houve ali nada debaixo da Alameda, non houve... Nada, casetas mellores, peores, pero sempre eran casetas. Hai ben tempo que non houve San Froilán. Porque date de conta que a veces o mes de outubro ven un mes de invernía. Como te apañas ti na... Eso que se está vendo é a miña caseta. Si, non, home. Pero ven un mes de inverno, non sabes? É como chuvia, aire, vento, unha carpa, que eres que non entra agua por unha esquina ou pola outra. Non pode ser, non pode ser. Eu teño ido no San Froilán ali, e se estaban cheas as casetas, porque hai días que está cheo de todo, hai outros restaurantes que tamén están moi ben. Vas a restaurantes... Non vamos facer publicidade. Non, eu quero ir no San Froilán, pero hai que... Sí, non hai que restaurantes hai. Aurora, xa que sodes 3, está a da Aurora, vamos dicir o nome das outras dúas, xa por gallardía, non? Porque non, como é Casa Grande de Nadela... O de Nadela e o da Palloza. Ramiro. O que tuvo a Palloza que agora non a ten, sí, é Ramiro. Ramiro e Casa Grande de Nadela tamén. Sí. Falando en polvo